típico, no gales e pino de Oregón na mesma plantación. Ui, pouco xeito. Meu pai facendo rally. Vente, amigo, ven. Vente.
ya hay más, pero valeu a vida. Oh, Michel. Eso que estes días non entrei dentro, Ai, pisalo, o claro. cabalo estaba pingando todo. Non, pero ahora coa carga por encima xa non se move tanto. Ai, aquí faz lá máis. Bueno, sí, aquí sí. Aquí embaixo hai que traer máis. Ali xa é ali dentro. Hay que rebaixar un pouco. Ai, poñelo máis. Poñelo máis baixo, Pero pelo menos xa. Ainda está ben, sí. Eu ainda enxuga, canto non enxuga. Vente. Que pasó, amigo? Vente. Ven, ven.
caballos, ¿eh? Sí, señor. Bonito Carballo, ¿eh? Pedazo Carballo, sí, señor. Ya vi, ya. Ahora ya no se pasará. Hasta ahora sí.
Bueno, chegamos. Chegamos. No, pero Carvalho medran, mira. Ai, non medran, pero non... Os primeiros que tiñamos. Aquí tiveron amasados tamén, porque foi. Claro, Como se teñen a punta desguazada dos... dos amigos. Ai, non é que tiene que... Preguntei se se podían poñer, se se podían insertar no pé de aquí, pero non se pode. Ai, os Carvalho. Non se pode. Tirar unha podada que poder aquí... Algo funciona. Muito desguazado. Ai, si. Hai unhas no Prado en Riba Bárbaras, Dereitiñas. As que dicía ora en baixo, vamos para cá, vamos abaixo. Non percebían que é aquilo lá. Ten unha coisa moi pequena ao lado. Entre o lado e o castaño. Aí iso. É que aquí son cerrosa, non sempre. Sabes que estamos ruim como un cándalo. Vai-se podando e van. E vai endereitándose. É endereita, né? Pero mira todo, é con máis. Ten prisa, si. Non sei, mirar ali diante nos prados, había, non sei se había algo por cortar ali. Están un rato fresco, pero tamén tudo sen transporte. Non, hai que deixarles engordar un pouco os que quedan, si. Este tudo por baixo, é un castaño de turma, nada, por castaño. Non sei a parte que vai dali, aquí na dereita. Tudo, Iso non, pouco vas. non vai nada. É que iso é mellor cortar, non, é que non a salir, que está ao do lado. Non, Está ao do lado moi grande xa. non sei. Deixar o que mellor pareza, é iso, tudo igual, tudo bom. Tudo bom. Aquí estamos, o que te que vou fazer o concentrario, é que boas. Boas. Vente. Olá. Hai que vir buscar algo de leña que ven no inverno. Ven no inverno. Non reñes, Vente, ó. Ó. Non te fai nada anclado, non te fai nada, Pasa, salve. Non... Lá está logo. Non ves por cá no barco para fazer o... Si, fun por aquí o outro día, si. Hai nos delgadiños guapos, si. É que os de arriba son moi novos, van ter moita... Non creo que aguanten moito. Tudo estabeiro, tudo para baixo. Hai que andar a tirar pailas, para que vai este cabrón. Si, ó, tamén foi unha mudanza. É máis non van, bueno, van... Pois estes dous son... Son castaños, non? Son amieiros. Ai, son Home, non mudan. non ves que están encima do castaño do cambio do caraca. Son amieiros. Que son amieiros. Que fan estes? Ya, xo. Que é amieiros. Isto vai, si, hai que empezarse. Non dá o selo. Ai, non, que isto non para nada, isto é... Mas non sentir as... É que si, sei, si. Fai falta que entre algo diso. Ainda colli algo... Eso de cerrar, sei no que puedo falar. Non cae moito forte para atrás. Xa que te mando pronto aquí a 50 centímetros, non sei se traigo o próximo día unha. Pero, home... Ai, ó, pero como non ven estas cousas esta xente? Ai, ó, pero isto si non se pode plantar. Non dá nada. Isto non vale nada. E ali embaixo non lle puxo nada, que ia ver a poñer algo. Aquí chegaba un aquí, outro ali embaixo. Aquí con 9 plantas chega para todo o cacho. Non? 3, 6, 9 é aire. Ainda 4x4 lles fai boa falta. Fai boa falta. Isto é máis bonito que valeu. Que foi o ano passado, Ai, home xa. Ai, por aquí estaban ben apretados, Por aquí estaban ben. A mancha todo agora o castaño e os pasou, Si, bueno, pero por aquí non tan... Por aquí non teñen tantos. Ai, por aquí non teño, porque se cortou. Bueno, si cortouse yo, claro. Cortouse.
foron podados deles. Eran uns airruis que non valían nada no bico e estaban aí medio retortos. Pero aquí moito medra isto. Isto é un animalado que medra aquí o castaño. Non sei se haberá moitos sitios que medre como medra aquí. Non, non é verdade. Esta é bonita, moi bonita. Voy a meter un baile, digo máis. Esta é bonita. Hombre, mira que pesa aí, que tempo ten eso. Mira o castaño de baixo que puxo ali o barbeiriño, como os cuspinos que... Bueno, Reclamos o ponto do castaño, el que tiña os cartos para onde se dese ese anti-eso. sí, era lle mellor. Nin pala nin nada. Como estaba, según estaba. A pala non vale nada. Según estaba. Vale a pala e a pedrar os... Aquí plantei as chismas, pero non falan. Oh, aquí están moi tapadas. De mal maneira. Estas que plantan de espeque ou é que No, te de raíz. De raíz. Aquí están moi tapadas. Se isto vai aquí... Vou cortar ese castaño, bueno, non, é igual. Que día estacas, polo menos. É igual, porque dos lados dan sobre o sitio. Mas non, pode-se cortar porque do outro lado non hai nada. Aquí onde tirou de que ainda se podían poñer aquí. Ai, aquí, oh. Aquí hai un casco nunca, lá. Sacas os salgueiros e que dá? Ai, onde estaban tapados os algueiros, claro. Estaban tapados os algueiros. E se está aí que meter os braços agora aqui havia que porar, non ves? Aqui havia que porar. Aquí teñen ben madeira, Un sí. castaño que se apodrou, velo. Aquí teñen ben madeira. Velo, isto había que... Especa a louro non vai, non loita deitado. Non vai nada. Levantalo. Si, aí entrei eu cortar os... Cortar. Non vai nada. Non vai nada. Algún erro, imperme que vos pagas. Pero hai moita planta, aínda que haxa mitad ruín, non Aí sabes. tamén hai outro cacho grande que Que non quedou nada, non? non quedou nada, podíase plantar algo. Claro, se planta había que Hai que cerralos. Hai que cerralos, non? mirar os tubos eses. Eu os que bien feitos son como a tela que trouxeche para facer a cancela, pero máis delgada. Desa tela. E ao redor. Claro, como as que trouxeron para con xera daquela vez. Sí, Xidao. sí, para que non se, sí. Pero fai falta para cada, un metro dela para cada árbore. Ai, fai falta, sí. Sí, porque telo que facer algo grande para non ter que volver o ano seguinte. Moita leña hai que cortar aquí. Oh, moita Sí, leña. hasta que se corteu o bolillo, sabe? Non vejo como estaban os aqueles. Sí. Se te podes podar todo hasta a gorra, todas esas. Hasta a cabeza, sí. Bueno, ainda non están mortas ou tan. Bueno, xa estarán as de baixo, xa estarán. As de baixo, sí. Que a madeira morta facía falta quitársela. Nada, vamos cortar, eu voy a ver. Vamos cortar. Aqui eu andava na tenda a torcer para baixo. Que eu non sei como acolá, torceron do río. Reflerar ali, vai. Igual vem o aire. Non é o aire. Son os algueiros. Quero saber porque non se foi para o libre, porque eu penso en aquí están ao revés, non? Porque aquí non había nada, viñeron para aquí. Tamén cortar. Ai, hai que cortar todo isto. Deixalos a 1 metro para arriba para que faigan algo de balado. Algo de balado deixar, tampouco non é Vai, igual. vai, aquí. Sí, a cortar todo. Mira, sabes, aqueles eran ríos como afame, aqueles Sí, non valían nada, sí. valían nada. Mira castaños. Os castaños tiveran outros grandes caibros, tiveran unha esquina, podían se vender, venían me cago en Dios, 1 millón de pesos. Hai o castaño val cartos, Claro, Hai o castaño. Castaño val moitos cartos. moito caro. Se hai este que gallo tempo de podarse.
Aquela carne que hai que cortar que abaixo onde vem. Que deixa Sí. tomada abaixo, que cago lle ben. Que se non faxes moita ferida aos... Pois, Osa. máis que fillo. A máis cura ben, castaño daqui. Aquí tamén cura porque me deu moito. Non sabes, entón claro. Ai, cara. Que as medras que ten é normal. Ficou feio. É normal que cure. Pero este é mal castaño, velo? Este castaño deberse arrancar e piro. Este é mal castaño. Fillou un baixo, sigue fillando. Hai os que están gallados en todo así. Vaya, non sabía que cortalo, Sí. piro. Deixar o que ten as tres. Ou que sale dereito para arriba como Sí. árbol, como é divido, sí. Outro lado. Aquí ten, que gusta. Os veros gusta. Sí, home, sí, pero isto xa é... Bueno, fai o que... Já vallaste outro día, fondo. É pois un reto gigante. É que non se debe plantar así mezclado, home, isto non se pode facer. Se plantas castaño, hai que plantar castaño e deixarse de... E se non, plantar todo o calitro... Ten un castaño que vale máis caro que o que Sí, sí, sí. Sí. E aquí estes deixa. De vai para un pau. Ai, pois deixar, Xa, buscar a tomar por culo. que señan grandes, a ver se chegan a ser como os de Chavín. Ai, que deixando de saber. Non, aquí non. Había un plan baixo que se pincharon moi grande e xa era colai antes. Un día. O culán se pincharía. Pero xa sin cantos anos teño. Estos... Moitos non, Home, si, teñen, pero non teñen... Non teñen tantos, Ai, que engordan aquí, se lle sacas ao rodor. Ai, si, hai que cortar a mitad deles, sí, pero... Por igual, elas secaron. Os cortaron un e secoulle a planta toda. Xa estaban os retoños dun metro e secaron. Pero un monte inteiro, non un par de cepas. Bueno, vamos. Ten que estar todo cheo de pino na terra. Sí. No tempo. E iso daba todo o pino dunha maneira... Bueno, ben ves como lles medran aos da esquina aqueles. Ben se ve como medran, non fai falta... Sempre os de Enrique, ríanse de onde vai. Si rían, home, rían. Aquí nunca va todo nada, está todo Ai, abandonado. nunca vai, hasta que vai para vender. Despois, ai, Ai, se estuvera plantado, ai, xa... pero xa xe moitas plantas de castaña. Ai, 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 ai. É moitas grandes, Cago na virgen, ai, vivo. Vamos. Vete, sí, vamos. Carallo. Limpar ali, campo.
Vamos ver. No, digo eso. No, vai tudo.
este nunca faz mais o cara na verdade que não é muito bom, por aqui há. Está a máquina dela. Muitas vezes não descobri lá. Bastante mais que eu estudei.
Mettiamo là. Quello c'è un po' baixo.
はい書きたい
plaquinha.
Aí.